A Garda Civil detivo a 3 veciños da Pobra do Caramiñal, 2 homes e unha muller acusados dun presunto delito de roubo con forza no interior dun edificio da localidade, empregado como a segunda vivenda. Foi a propia denuncia realizada polo propietario do inmoble o que permitiu iniciar a investigación. Ao parecer, os feitos tiveron lugar os días 11 de marzo e 11 de abril. Os agora detidos, aproveitando que o piso se atopaba deshabitado nese momento, accederon ao seu interior, levándose diversos obxectos de valor, entre os que se atopaban 3 televisores e varios cadros. Segundo fontes do propio Instituto Armado, os prendidos constanlle numerosos antecedentes anteriores por causas similares. Os obxectos subtraídos foran vendidos a veciños da localidade, aínda que finalmente puideron ser recuperados e entregados ao seu lexítimo propietario. Por esta razón, dende a Garda Civil incídese en que non deben mercarse obxectos dos que se descoñece a súa procedencia, xa que, ademais de poder verse implicados nun delito de receptación de efectos roubados, estáse tamén a promover a proliferación dos roubos. Os 3 detidos xa pasaron a disposición xudicial no xulgado de Ribeira.